Vamos a estresadas esta semana en el noso diccionario y vamos a falar dun palabra que empeza coa letra X, de xénero. Segundo a Real Academia Galega, na súa entrada número 8, é o conxunto de características, comportamentos, funcións e valoracións socioculturais que se asigna como apropiado para cada un dos sexos nunha determinada sociedade. Sí, non nos referimos ao xénero das palabras, que iso dámolo todo o mundo no cole, sino a esas categorías ríxidas que temos na sociedade e que están solamente relacionadas cos xenitais cos que nacemos. Este significado da palabra xénero xurdiu no feminismo dos anos 70, aínda que foi no 1949 que a publicación de El segundo sexo de Simone de Beauvoir onde se empeza a cociñar este significado. Sonabos o non se nace muller, chegase a selo. Segundo imos tomando nota nos nosos obradoiros, hoxendía o feminino está relacionado cos tacóns, cos pendientes, a maquillaxe, as uñas pintadas e as saias, mentre que o masculino está relacionado ca brusquedade, co pelo curto, ca non depilación, co furbo e os pantalóns. Todo contraposto, pero a súa vez discutido. O xénero cambia segundo o lugar onde nacemos, a cultura e o momento histórico. Quizáis, ollando o pasado e outras culturas, é cando nos damos conta de que o xénero non é tan ríxido como parece. Os faraóns maquillábanse que daba gusto, pero agora se fai un home parece algo estrano. Tamén levaban tacóns, non moi altos claramente, na época dourada das monarquías, e os romanos levaban túnica. Por que un home non pone saia? Os propios rapaces e rapazas, o din, por que se van rir dele? Imaginades vos a primeira vez que unha muller puxe un pantalón. É cuestión de normalizar que non hai roupa, estética e obxectos que estén relacionados cos nosos xenitais. E ata aquí a primeira volta do noso diccionario, voltaremos pronto con máis vídeos e máis palabras. Chao!